E imos agora á Galería Base Station, que ata mediados de febreiro acolle o traballo máis recente do artista conceptual e multidisciplinar Cristian Villamide. O lugués proponnos unha mirada introspectiva á paisaxe. Ese compromiso coa natureza vese sobre todo moi ben na obra Entorno humanizado, onde o artista coloca todo tipo de férulas, de prótesis nas obras, porque é unha natureza que está ferida. Escollo esta peza en concreto de Villamide porque creo que é a que mostra mellor quizáis que as demais a ironía, a crítica ácida que el mantén prácticamente en toda a exposición. Interésame tanto os materiales naturales como os artificiales que tenemos producidos por a naturaleza, para axudarnos e para destruirnos, faz as dúas funcións. A proposta de Villamide apunta unha mirada á paisaxe cun bo número de pezas feitas en mármore. Xera así unha arquitectura metafórica que parte da realidade para transformarse en idea, en memoria. O mármore interésame moito porque contrasto a dureza do mármore cas sutilezas. Entón, permíteme crear uns paisaxes que me movo entre o paisaxe utópico sutil e o realista hostil. É un reflexo das miñas experiencias a veces do entorno natural, non? Como a veces o paisaxe te sorprende, pero sempre que o paisaxe este en ti, porque é moi distinto que o paisaxe este en un a que un este do paisaxe, non? Utopía con intruso refírese un pouco á alteración que sufre todo o noso entorno, non? E que a veces non nos percatamos. Entón, por un lado, hai un paisaxe moi idílico e, por outro lado, está o intruso que se refire á contaminación, á alteración que encontramos e que a veces non nos percatamos dele.